Non só aprender gramática, senón tamén comprendela. Con este obxectivo naceu Sintaxe, un sistema de aprendizaxe ideado por Emilio Neira, un rianxeiro afincado en Suiza que dende hai 5 anos traballa con este método nun colexio rural agrupado con grandes resultados. Agora, grazas á colaboración do Concello de Rianxo, que financiou a adaptación dos materiais ao galego, comezará a aplicarse de xeito pioneiro no CEP Brea Segade. Desde o Concello quixemos impulsar na nosa medida, adaptando un sistema experimentado noutra zona, neste caso Suiza, con outro idioma, francés, e quixemos tamén, de alguma maneira, que houvese a oportunidade de desenvolvelo e ver as súas virtualidades, experimentar as súas virtualidades coa lingua do país e en centros do país. Daí que o Concello apoiase a elaboración deste material e o impulso de maneira pioneira en centros de Rianxo. Sintaxe compónse de 3 ramas con varias pezas que representan as 9 clases gramaticais, as conxugacións verbais e as funcións que permiten dun xeito visual e intuitivo conformar oracións. Entón traballamos con todos os sentidos e dámolle sentido a un saber que é abstracto, concretizámolo. E o neno concretizalo e ao tocalo está aprendendo non só visualmente, non só auditivamente, sino en movimento e en kinestesia. Kinestesia é o que permite, a través dun xesto, memorizar cousas. Destaca especialmente o carácter inclusivo deste método, xa que permite chegar a todos os alumnos, incluso aqueles que presentan dificultades de aprendizaxe. Sintaxe é un método inclusivo. Se vos pregunto, para quen é unha rampla diante dun edificio? A maioría da xente dime, para as persoas con mobilidade reducida. Eu digo, non, para todo o mundo, porque todos podemos subir por esa rampla. Sintaxe é o que tenta facer. Tenta que todos os nenos teñan as dificultades que teñan, poidan acceder ao saber. Esa é a base de Sintaxe. Sintaxe ten un dito chinés que di, dismo, esquezo, ensínasmo, lembro, pero se me implicas, aprendo. Para o desenvolvemento de Sintaxe, Emilio rodeouse dun talentoso equipo multidisciplinar do que forman parte, entre outros, Diana González, David Cuence, Roberto Rama e Xiro Montero. A chega de cada un nas áreas de pedagogía, deseño gráfica, aplicación digital ou programación permitiu elaborar este innovador proxecto chamado a converterse nun referente na aprendizaxe da nosa lingua.